Na evolución biolóxica e cultural dos humanos prehistóricos houbo varias innovacións que foron esenciais para poder acadar o desenvolvemento actual. O primeiro gran cambio foi a postura erguida, o bipedalismo. En vez de camiñar a 4 patas, pasamos a camiñar usando só 2 extremidades. Isto aconteceu hai uns 6 millóns de anos e permitiu que as mans quedasen libres e se pudesen utilizar para outras cousas. Por primeira vez, os seres humanos tiñamos as mans libres para manipular obxetos, para construir utensilios. Tiñamos as mans libres para desenvolver unha tecnoloxía. E cal foi esta primeira tecnoloxía? Hai uns 2,5 millóns de anos, os seres humanos comezaron a fabricar ferramentas de pedra que se usaron para cazar animais e para cortar a súa carne. Isto orixinou máis cambios. Por unha banda, os nosos ancestros comezaron a comer carne, xa que antes desa época eran vegetarianos. A alimentación con carne aportou moita máis enerxía e permitiu algo realmente importante, o crecemento do encéfalo e, polo tanto, das capacidades mentais. Segundo parece, as mans e a carne foron moi importantes para o desenvolvemento da intelixencia. Hai algo máis de 1 millón de anos xurdiu outra innovación moi importante, o uso do lume. Comezamos a facer moitas cousas co lume, por exemplo, cociñar. Pasada polo lume, a carne era máis fácil de comer e tamén se conservaba algo mellor. O lume, ademais, daba calor ao fogar e permitía iluminar as cavernas. O desenvolvemento destas primeiras tecnoloxías e os cambios que ían parellos permitiron que pouco a pouco tomase forma a característica máis importante que diferencia aos seres humanos actuais do resto dos animais, a linguaxe. A linguaxe é unha innovación que depende de cambios biolóxicos, sociais e mentais. Unha innovación que modificou por completo a nosa natureza. É a gran innovación dos seres humanos.